Cada galego xera, de media, máis dun quilo de lixo ao día. A reciclaxe convertese así nunha ferramenta clave para reducir o impacto ambiental e promover un futuro máis sostible, algo que cada vez máis persoas ponen xa en práctica. Nos últimos anos, os colectores de cores fixéronse habituais nas diversas rúas cun claro obxectivo: reciclar. Pero a verdadeira cuestión reside en se a veciñanza o fai o suficiente. Reciclar es muy importante. Hombre, importantísimo. Porque, mira, yo cuando era niña, la verdad es que estábamos reciclando constantemente. Veníamos a la compra con un cestito, yo recuerdo a mi madre, con un cestito de paja. Las botellas las llevábamos otra vez de cristal a la tienda y nos daban otras. Los papeles se quemaban para no andar contaminando. Antes se reciclaba, ahora, mira, es muy importante, porque tenemos el planeta bastante tocadito, así que creo que es muy importante reciclar, sí. Desde que empezó o anuncio de reciclar, toda a vida. Tan importante como que se non nos vai a comer a merda a todos. Reciclar significa transformar o que xa non usamos en novos produtos. Deste xeito, afórranse recursos naturais e enerxía. Ademais, redúcese a cantidade de lixo que acaba nos vertedoiros. Este mundo en que vivimos se sente moi cómoda. Prefiere tirar no orgánico todo e punto. Menos traballo. A poboación coincide nunha conclusión: é moi importante a concienciación social. Dende mostrar a realidade nos propios medios de comunicación até poñer máis orden dende as institucións son algúns dos exemplos que poñen as persoas para facelo. Enseñar en televisión lo que hace la contaminación, el daño que está haciendo, las playas como están, incluso en el mar, dentro, las islas que hay de plástico. Yo creo que se debería de enseñar para que la gente se concienciara un poco. Creo que eso es lo que haría falta. Más orden de parte de las instituciones. Creo que facer que a xente participe e facelle razonar o que está facendo, non? Quer dizer, porque moitos pensan que é unha especie de, se non fago é o mismo, que nunca pasa nada. Cada pequeno xesto conta: separar correctamente o lixo, reutilizar envases ou apostar por produtos reciclados é unha oportunidade para construir un futuro máis limpo e sostible.